Durante varias semanas deste verán, o Río Lérez contou co seu propio equipo de barredores. Decenas de nenos de entre 6 e 12 anos encargáronse de recoller o lixo que atopaban no seu leito. Que combina deporte, por unha banda, vinculado ao pádel surf, e por outra banda, unha actividade medioambiental nun doble sentido. Por unha banda, contribuir a manter máis limpo o noso principal río, que é o Río Lérez, retirando basura que nos atopamos durante estes meses, e por outra banda, a labor eu creo que máis importante, que é a de sensibilización dos máis novos e novas de Pontevedra, dos nosos veciños máis novos con este ecosistema. A iniciativa marcouse nos campamentos de sensibilización e educación medioambiental organizados pola Concellería de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural. Durante as xornadas de actividade, os grupos recolleron máis de 120 kilos de refugallos. Aproximadamente uns 60 kilos de metais, e aí temos de todo, temos balados de obra, temos sinais fundamentalmente, temos ferramentas, temos aparellos de pesca, todo tipo de metais, uns 40 kilos de plásticos recoñecibles, identificables, fundamentalmente botellas de auga, garrafóns, envases de alimentos e uns 40 kilos de residuos varios, non? E aí temos cabos, temos cordas, temos máscaras todavía de restos da pandemia. Dende a Concellería que dirixe Puentes insistiron na importancia que o Río Lérez está a ter nos seus proxectos. Tanto este como dos gafos son os protagonistas de algunhas das intervencións máis importantes nas que traballa o departamento. Queda todavía moitísimo por facer e no que estamos traballando xa en importantes proxectos de cara ao seguinte mandato municipal para rexeneralo definitivamente, para integralo definitivamente na cidade e para que sexa un espazo natural como xa é, mellor conservado do que está, con máis biodiversidade que ten e, sobre todo, un espacio de lecer e de ocio que este integrado no día a día de todos os pontevedreses e pontevedresas. A convocatoria da actividade foi todo un éxito. As prazas esgotáronse xa o primeiro día que saíron publicadas, demostrando o enorme interese por este tipo de iniciativas.